tal, señoras e señores? Son as 6:37 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas, e hoxe recuperamos a unha maravilla de Ríos. Que pasen, por favor, Xulia Begoña, un aplauso para eles. Chegou Flash, a maravilla de Ríos, a muller máis rápida da súa provincia. Que tal, como estás? Moi ben, aquí estamos. Escoita, eu boteina de menos estes días, xa. Pois ainda veo a semana pasada. Pero Bueno, son moitos días sin vela, entendes? Sí, sí, Eu sí. a vos, bueno, Sí, home, sí. Mira, cando está... Mira, un pouco, botamos un pouco de menos. Cambiamos por cartas. Vamos con eso, cambiamos por cartas. Pero vamos a decirle a verdad. Cando ela está na súa cociña, cargada hasta aos topes de traballo, que está suando, pasando fatal, neses momentos é cando se acorda de nós. Do ben que pasa con nós, di, ai, oxalá estivera, que me dera estar no Voltas co Prato, en vez de estar aquí e tal, non sei que que. me dera que Julio me viñera botar unha mão, porque a cañotas pouco iba a facer. Pero escoita, bueno, eu sabes que podo ir un día... a comer. No, pode ir un día a organizar mesas. O sea, quero dicir, benvidos ao restaurante de Begoña Vázquez, por favor, pasen por aquí, tal, non sei. Eso podo facelo, se queres. Sí, ostras, pois Eu- está E moi ben. servir cañas. Eu podo ir a persinarme cando vexe eso. Sería divertido, eh? Sería divertido. Ai, Dios mío, cañota Venga, que venga, faz. vamos cociñar. Imos ver que nos trae don Ramón da Coruña. Ola, eu son Ramón. Gústame moito o sendeirismo. Para ir a facer senderismo hai que levar algunha comida, porque botase toda a xornada. Sempre tens que botar o básico, que son os froitos secos, e máis agua, que é imprescindible. E sempre o socorrido bocadillo. Embutido, sardiñas... Eu quería facer a proposta de si sodes capaz de artellar un menú apropiado para este tipo de actividade, sea enerxético, lixeiro, e ademais que sea doado para levar na mochila. Vémonos. Hasta logo. Dime si quisieras Andar conmigo. Oh, dime Operación Triunfo que se corta aquí. quisieras andar conmigo. Madre mía, que te chame xa a Panorama ou Vanos alguna? quitar o programa, Non é coña, vou vos contar unha cousa. Porque esta é Julieta Venegas, a que canto. Vos contar unha cousa. Chamote para cantar? No. para os coros. Sabedes que Julieta Venegas non é broma? Estivo bastante tempo cun paisano de Arzúa. E non é broma, E non é broma. Pois iba a decir que estivo contigo. No, estivo saindo bastante tempo cunha persoa que coñeceu de Arzúa. E viña a Arzúa a festa, E sí, iban sí. de senderismo. Non sei. Supoño que sí, que Arzúa Porque- ten rutas de sendeirismo, Sí. Sí, temos rutas Pois si maravillosas. ten monte. Ten monte tamén, Pa como andar. Arzúa. Tamén, para andar. A Porque ti o que te gusta é andar. O senderismo é o monte de toda a vida, pero en plan pijo. Mira, gústame esta hacha. Mira, esta Así é, hacha. claro. Esta hacha está ben, Esa é porque unha esta hacha tamén. é para darlle a Xulio. Esa é en plan pijo, pero esta non. Así que Esa é de zoupar. Bueno, para ir ao monte fai nos falta moitas veces o que decía Ramón, non? Fai nos falta enerxía. Claro. Carga calórica, levar froitos secos, levar bocadillo, levar auga, moi importante. Crema solar tamén, moi importante. unha gorra, Unha gorra. un pau, Un pau. Tamén. Unha navalla. Unha navalla. uns por se fai zapatos, falta. pantalóns largos. Tamén, pantalóns largos, que non Un mesero. as silvas rozan. Pero, isto é todo moi importante defensivamente, pero para nutrir o corpo, Tens que levar todo eso para andar por se empeza unha guerra. por se empeza unha guerra. Tens que estar preparado. Moi ben, e na friameira que levamos? Pois mira, el falou moi ben de enerxía, de froitos secos. Correcto. Entón, se xuntamos todo, eu fago unhas barritas enerxéticas. Caseiras e naturais, super ricas, super sinxelas e super ricas. Espera, van facer as barras estas que lle dan, por exemplo, cando van os do tour Eso é. na bici e danlles barras estas, comen a barra e... Eso é. E tiran o plástico ao chan. Bueno, non ia dicir eso, que Bueno, ás pero veces tiran, tiran, ás pero veces tiran. sí. Ah, sí? Pois vou facer esas, pero sin plástico. Facémolas nós na casa Naturais. e levámoslo natural. Atención, super rica. Eso Atención, é. E con vale. 4 cousas que temos na casa. Casi seguro. Na máis, iso. Na máis. Só levar Venga, vou facer eso e despois un híbrido entre unha tortilla e un bocadillo. Un tortisándwich? Un tortisándwich. Buah, me encantan os tortisándwich. Vale, vale, gústame a proposta de Xulio Mato, ainda que parece mentira. Mini punto para Xulio Mato. Vale. A ver se me gusta algo que digas ti. E Begoña? Por nada, eu vou facer unha barrita enerxética pero de outra maneira, con ovos e patatas de bolsa. Que che parece? Unha tortilla. Unha tortilla con patacas de bolsa. Unha tortilla con patacas de bolsa, que se puxo de moda fai moitos anos por Ferran Adrià. Ti crees que Ferran Adrià facía tortillas para ir ao monte?
Fran Adrià tiña o restaurante no monte e facía tortillas de bolsa para demostrar moitas cousas. Sí, para cobrarchas. No, Sí. non vendía tortillas no restaurante. Creo que ahora vou dar cache de verdad. Bueno, pois, señoras e señores, hoxe cociñamos picnic, friameira de monte, marchamos con don Xulio Mato. Veña, imos solo. Leva Leva o que queira, Xulio. o tinglado todo. O tinglado todo, É que Xulio vai facer barritas enerxéticas. Bueno, pues vamos a empezar por las barritas, caseiras. ¿vale? Como levan varios pasos, son moi sinxelas, pero levan varios pasos e temos que ir ao forno. Toma, Vale. primeiro vamos, mira. Moi ben. Esto que teño aquí. Mima, Mira. isto vais. Mira que son, mira que ruido fai. Sí. Está facendo ruido, Me fai no todos os días, cañetas. pero se 278 programas facendo ruido. Fai moitísimo ruido hoxe, Mima Bueno. vai estourar isto. Bueno, atendo, mira. Mira, eu teño aquí a avea, vale? Pode ser avea ou cereais que teñamos pola casa, o que máis nos guste. Pero no teu caso é a ver. É avea. Vale. Un poquinho de azúcar moreno, mel, un poquinho de coco, todo se pode adaptar aos gustos, Porque hai xente que non lle gusta o coco. Eso é, hai O xente que non lle gusta coco o coco, ten- pero o coco vai dar máis textura que sabor neste caso. Vale. E aquí teño, mira, Un mix. pipas de cabaza, noces, Pipas normais. pasas, pipas normais, o que atopemos, podemos ter sésamo, o que queiramos, vale? Vale. Manteiga e un pouco de canela. Bueno, vale? estou sorprendido polas barritas porque a min gustan as barritas e caseiras teñen que estar moito máis boas. Claro, hombre, claro, e son, Claro. inda que utilicemos algún produto refinado como é o azúcar, Sí. pois son máis saludables. Sí, a lóxicamente. manteiga, bueno, A manteiga pode que sea o menos non saludable que teñamos nunha barrita comprada, vale, nunha barrita Porque non comprada. quero nin que haxa manteiga. Vale. Non me toca la manteiga cando estamos comparando, Perdón, mel ca manteiga mira, ten mel, outra mante. temos 90 gramos de manteiga, Vale. 90 gramos de mel, vale? E aquí botamos 100 de azúcar moído, de azúcar moreno, perdón. Perdón, moreno, sí. Entón, o que vamos facer agora, baixamos un poquinho o lume, como ves aí, e vamos esperar a que nos disolva o azúcar. Todo, o A azúcar, que se integre tamén a manteiga, sí, a todo, manteiga, non? eso integrase rápido, pero é importante Porque para que non quede granulado despois, que Moi nos ben. derreta a manteiga. Despois simplemente o que vamos a facer é engadirlle o resto dos ingredientes É facer a e facer forma. unha amalgama Pouco máis. que é a que nos vai dar despois a forma das barritas. Bueno, pois se a xente nos quere chamar a casa ao programa 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, queremos saber Se xa facedes non- barritas. Xa non se facedes barritas, porque barritas ao mellor a xente non fai, pero que picnic levas ao monte? Que bocata levas ao monte? Que é o que che gusta levar ao monte? Non á praia, Vas ao monte ou faz senderismo? Claro, vas ao monte ou faz sendeirismo? Que é o que faz ti, Galicia? Pois chamade ao programa, queremos sabelo. E, por certo, repartimos cartiños tamén, 50 euros dunha vez e 50 outro, como sempre, na Voltas co Prato, dando cartos para a xente da casa. E marchamos coa que volveu, coa que botábamos de menos. Marchamos coa nosa queridísima Begoña Vázquez de Ríos. Que tes? Pues nada, estou a bater uns huevos. 6 huevos, vale. Vale. A ti nada, non me dis canto tempo sin verte. Canto nada. tempo sin verte. No, si, non tens que dir. Trouxeches uns chourizos e uns salchichós, creo que para probar. Sí, mandou nos meus sogro. Teu sogro, sí. Sí. Dixo, me leva para aí uns chourizos, uns salchichós para esta xente e tal. Maravilloso. Que saibas que Sí eses dá chouritos, eses salchichós, aparte de estar feitos con estas maus que ves aquí, maravillosas, aparte diso, viñan envasados ao vacío e poñían a voltas co prato. Sí, home. Que puxo Pero el. teu sogro ten pinta de ser moi metódico. Sí. Sí, é verdad. Sí, Sí. caeulle unha soberbia Sí que é boa. verdad. Mira, vouche enseñar a facer a tortilla. Veña. Primeiro vamos a encender a sartén e vamos Media a poñer a docena de quentar. ovos, 6 ovos. Estaba ben que É unha entenderes. tortilla rápida, vale? Vale. Se queremos salir pronto. Vale. Pero está moi rica. Leva 6, neste caso botelle 7 ovos, porque eran un pouquiño pequenos. E agora voulle botar así un pouquiño de leite, vale? Medio vasiño, Sí. De leite. Medio vasiño de leite. Medio vasiño de Pero medio leite. vasiño de café, o sea, pequeno. medio vasiño, sí, Vale, uns medio vasiño pequeno. 11 mililitros, máis ou menos. Mais ou menos. Cebola que temos confitada, Esa cebola compráchela, non? sí. Vale, cebola confitada pode ser mercada, vale? Esa é unha tortilla super rápida que xa verás que boa queda. Pero en serio, o sea, vale a facer coas patacas fritidas de bolsa? Sí, as patacas fritidas de bolsa. Alucino. Máis Alucino. rápido. E o que vamos facer é botar as cousas de apartar, nin que fora aí un charcazo. Botalas así, e mira, vámonos ir mollando. Apartaches de como, madre mía. É que eu creo que agora mesmo Hai hai moita xente
que está baixando todos os anos pola túa culpa. Non, ó. Dicindo, pero que fai esta muller? Hai que probar cousas, No, sí, calletas. sí, sí. Estar moi cerrado. Vamos nos test. Vamos a preguntar ao noso convidado de hoxe. Que veña, por favor, Ramón da Coruña. Un aplauso para él. Hola, Ramón. Benvido. Así que eres Venga, ya. sendeirista casi profesional, non? Bueno, levo moitos anos, Sí. pero non se pode decir que sea profesional. Bueno, por exemplo, miña nai fai senderismo moitísimo. Sí, sí. E fai rutas, pero, bueno, os que facedes senderismo facedes rutas moi largas. Sí, pero ahora nos pasamos xa unha fase a miña idade que temos unha sección que son máis curtas, máis relaxadas, para que a xente que ten afición ao senderismo, aínda que a súa capacidade física estea disminuída, poda Pode seguir ir. practicando o senderismo. Pero entendo que para ir a andar, para o senderismo, fai falta tamén levar Sí, hai que meter carburante porque Carburante. hai desgaste. Carburante, además. Hai desgaste e entonces hai que E o meter algo de diésel e a carburante. gasolina está moi caro. Sí, Está sí, moi sí, caro. sí, sí. Vamos ver que é o que está facendo Begoña. Veña, vente por aquí. A ver, Hola, boas. Boas. Hola. contalle a Ramón logo. A Pois ver. mira, Ramón, eu vou facer unha tortilla rápida de pataca. Para meter nun trozo de pan ou levar nun tupper e comela no monte. Faltouche dicir a pataca fritía de bolsa. Pa- Es pataca. É pataca frita de bolsa. Sí. Sí, sí. E a cebola de É bolsa. así. A E a cebola de bote. Sí. Pero é para que sea rápido, se queremos salir vale. pronto ao monte, dicimos, veña, pois algo rápido para... No hai que madrugar un poquinho Para para facer alargar. o xantar antes. Eso vai instalar, mira que calor. Non vai estalar, non pasa mira. nada. Non ten aceite, ves? Non sei que. Vale, vale, vale. Ah, E despois vou facer un bagel que vai ser, en vez de co típico, pois a mellor xamón e queixo, o que vamos facer é con lacón, pistachos, vamos facer un queixo cun tomate doce. Bagel é esa forma de pan que está vendo a xente na Así. casa, vale? Que é así... Sí. É cun burato. é Un burato, como un donut. Exactamente, exactamente. Está moi... Moi ben. É un pan que vai cocido, Sí. primeiro vai cocido, sumerxido en auga, Ah. e despois vai cocido no forno. Está rico, nunca o Está moi probei. rico, sí. Vale, Está vale, moi vale. rico, moi lixeiriño e moi rico. Bueno. Probarei non. Sí. Habrá que probalo, non? Sí, eu penso que sí. Sí, home, sí. Sí. Entón, como vai É moi o tema da tortilla? A tortilla sempre ten que repousar un pouquiño, neste caso machaco un pouco, e agora voulle botar o aceite, vale? Vale. Pero tamén lle vou botar un pouquiño na mezcla de aceite. Vale. Ah, sí. E Vale? despois xa volcas aquí, non? E despois xa fa unha tortilla normal. Bueno, pois vámola Vou deixar deixar. cantar ben a sartén, Vamos. vacío o aceite e fa unha tortilla normal. Vámola deixar aquí. Co seu Sí, traballo ten que de... ter preparada a viradeira. Sí, sí, para Se despois... non, para darlle a volta. Claro, para darle a volta aí e saber que pasa aquí. Vamos ver o que fai Xulio, veña. Hola, Que Ramón. Xulio? Moi boas, benvido. Ui, eso ten boa Mira, pinta. Que estou vas facendo facer? unhas barriñas enerxéticas, pero caseiras. Ah, Vale, esas que podemos atopar nos supermercados, nas tiendas de dietética e todo. Que, mira, leva froitos secos, avea, algunha froita deshidratada, mel, azúcar moreno. Entón o que fixen foi tentar os ingredientes, un pouco de manteiga, derretín a manteiga, o azúcar e o mel. Despois botelle todo... que iso botelle todos unha os bomba froitos secos. enerxética. Isto é unha Eso, bomba claro, enerxética. eso é pa- Isto no medio dun blancazo no monte dache un fuxón que vamos. Si ves que te Chamadme mareas, blancazo tamén, unha non? barra de Non, non. Xulio. Si ves que te No, mareas, que unha hai barra de desgaste, Xulio. hai que repoñer, eh? Claro, o que está claro é que cando se gasta hai que repoñerse, non? Se non acápase. Sí, sí, Entón, mira, isto ahora evidentemente. vámoslo meter no forno a 190 graus uns 20 minutos. Na máis, Vale. pouquiño tempo. Eh? Pouquiño tempo. Sí, isto o ideal é facelo de víspera, porque despois ainda hai que esperar a que enfríe para poderlo cortar, tal, pero bueno, unha vez que o teñamos horneado, o que sí que o ter azúcar, painos de conservante, aguántanos bastante tempo en boas condicións. Bueno, pois antes de metelo no forno, Xulio, Ramón, se tes que escoller unha das dúas receitas, que el tamén vai facer un tortisándwich, non xo dixo, pero vai facer tamén Sí. un tortisándwich. Se tes que escoller unha das dúas receitas, con cal quedas, así, para levarte... Bueno, eu uso as barriñas enerxéticas cando vou camiñando e despois a tortilla deixo para mediodía cando paras para a comida máis formal, Entón, non? ti levarías as dúas. Sí. No, eu uso a tortilla, mas uso as barras energéticas, lógicamente as Porque fan compro, falta. no? As compro e levo as barriñas compradas e a tortilla fago na casa. Moi ben. Bueno, pois vamos te deixar pensar antes de probar, vale? Bueno. E para pensar tes que ir ao sofá do sufridor, sentarte ali e despois chamo. Bueno, Vale. Espero aí un poquinho. Veña, un vale? aplauso para Ramón, que está connosco, ven da Coruña. Maravilla. Vamos con Xulio ao forno, veña, a meter isto. 20 minutos dixeches canto? Sí, 190 graus. 190 Vale. graus, 20 minutos. O ideal Moi para ben. isto, facer o doble de cantidad que utilicei eu, e tes para varios Bueno, días. aquí tamén tes bastantes barras, Sí, aí eh? tes bastantes barras. Que son queres? Eu, pois, un lobo, se hai, ou algo de monte. Que non sexa un coello, que non fan ruido. Non temos lobo. Que temos? Temos can de Non monte. temos un porco que Mira, vai con no, jabalí. espera.
Can de monte, ou porco. Porco ou can de monte. Porco ou can de monte. Cal é o seguinte paso, entón? Faceros... Pois ahora vou empezar co sándwich. Co tortisándwich, pois veña. Dalle. Dalle, eu creo que vamos falar con alguén de Santiago, creo que é Manuel. Manuel, que tal? Boa tarde. Que tal? Boas tardes. Como estás? Bueno, a lengua xa me pasou despois da queimadura do outro día. É que Manuel é o home que estivo aquí o día de Tupper de praia. É, Xulio, o home de Tupper de praia que escaldou a lengua probando, creo que foi a túa receita, non? No, as dúas. As dúas, probando as dúas. Sí. Bueno, como estás? Bueno, pois ora ben. Ora- Tu viña que meter uns geliños despois da queimadura, pero todo ben. Pero, hielos con sustancia ou sin sustancia? Bueno, xa ti vas vendo, Vale. Bueno, que, oiches, Manuel, que che parecen as receitas que estamos facendo? Porque sí que é verdad que é distinto o tupper de praia que o tupper que levamos para ir a andar. Sí, por eso chamaba, porque me parece moi interesante a forma de ganar proteínas e ganar enerxía para facer deporte dunha forma saludable, non sempre comprando pois nos establecementos comerciais. Por aí, entón, é unha forma moi saludable e a verdad que está moi ben, ten moi boa pinta e estou copiando absolutamente todo. É totalmente distinto a cando vamos á praia, non? Que moitas veces levamos, pois, ao mellor sandía, froita ou algo para pasar o día, pero non levamos tanta carga calórica. Efectivamente, sí, porque se a praia levas uns callos ou unha fabada, como que non moito. Vai estar complicado. Bueno, Manuel, xa sabes que podes volver cando queiras ao Voltas co Prato, este é a tua casa e mandamos un bico grande, vale? Moitas grazas, un abrazo. Veña, chao. Chao. Sabiño, chao. Ai, poucas cousas, Prestan máis nun día solleiro que dar un paseíño á sombra dos nosos montes, sair, estirar as pernas coa familia, facer unhas andainas cos amigos e parar para repoñer forzas e deleitarse coas vistas. E que metemos na mochila? Pois un bocadillo de tortilla, un butido, sempre triunfan, ou unhas talleriñas de queixo, se a darse o mellor. E que non falte unha peza de froito para ir roendo polo camiño. E se queredes ampliar o repertorio, non perdades detalles das propostas dos nosos cociñeiros. Desde o Pindo ata Pena Trevinca, do Galiñeiro á Serra da Capelada, Galicia, está chea de cumios por conquistar. Poñedo o voso calzado máis cómodo e xa sabedes, andar de arriba para baixo e de baixo para arriba. E se queredes saber onde están todas as receitas, xa sabedes que tedes que ir a @Voltas co Prato, que ali van a estar todas penduradas como sempre. Non sei se Begoña se atreveu xa a facer a tortilla ou non. Vou con ela. Vas con ela? Sí. Veña, va. Pues vamos, quero ver isto. A ver. Ai, mi madriña, tortilla de patacas fritidas de bolsa. Patacas fritidas de bolsa. Mira, eu son de lume. No, sí, lume é só. Sí, porque a min as inducións non é o meu. Sí, no? Por qué? No. Tes de medo? Non me gustan. Por qué? Non me enrolla nada. Non é o teu? No, porque así xa facía de outra maneira. Isto está fervendo, tamén. Sí. Queres que o pague? No. Non? Vale. Despois di que non axudo. Estás meio botando ou queres que quede contigo? No, podes marchar se queres. Mira, eu o que fago é saltealo un pouquiño para que se me vaya cociñando, como se fixera unha tortilla normal e corriente. Que ao final leva huevos e patatas. Acabo de dicir, estásme botando, queres que marche? Dixéchesme ti. No, podes marchar con Julio se queres. Bueno. Non te estou botando. Mira, que é isto que tes aquí? O bagel, tosteino Vale. un pouquiño. Pois imos alá, por 50 euriños. Como se chama o tipo de pan que utiliza o Begoña? Este que ven aquí, como se chama? Bagel. Bagel. Moi fácil, Bagel. 664-4834-9, chamade a Voltas co Prato e marchamos porque me bota. Non te voto. Sí, bota. Anímote a ir para outro lado. Vale, animoume ela. Mira, aquí sempre é A ver. vendido, cañotas. Oh, que bonito, mira que me meto con ela. Sí, pero Ves? mira, ainda así, Así dá gusto. eu non espabilo. Ti non espabila. Mira, eu teño aquí xa un poquinho de aceite, vou facer un tortisándwich, vale? Tortisándwich, Mira, un par de ovos. Atención a isto. Un par de ovos aquí, bueno, chamámonos así. Sí, Non pero sei gústame cal é- tortisándwich. Non sei cal é o... Tortisándwich. Mira, É unha toma. mestura entre tortilla e sándwich. Mira, ovo, o sea, unha tortilla francesa, vale? Vale. Estirámoslo ben, Que ten que estar estirado, non? ten que estar todo estirado. Como Vamos se a deixar fose aí que vaya filloa. callando, eso é. Como se fose filloa. Entón agora vamos a poñer Oh, un pouco de queixo. E vamos a poñer aquí o pan. o pan. Bueno. E vamos a poñer aí un pan. E aquí outro pan. Bueno. Como ves, por este lado está untado con manteiga. Sí, ¿por qué? Porque esto vamos a ter que dar a volta. Ahora necesitamos que nos vaya callando por aquí. Vale, Porque temos que dar a volta a todo. Aquí está callado. Tens aquí, que dar a volta a todo, a toda a tortilla tamén. a toda a tortilla. Ui, eso é. xa se me está complicando a mí para facelo, No, xa verás. Vai ser divertido, sobre todo verme facelo a min. Sí, eso sí. Ves? Eso sí, podes dar un bon momento para o noso Instagram. Sí, Sabías? sí. De feito, estou vendo que baila bastante. Sí. No, atención
compañeiros e compañeiras das redes sociais da Televisión de Galicia, porque tedes un momento aquí espectacular, vale? Atención. Ainda non vai, Ainda non. Preparádevos porque Xulio Mato, eu creo que a vai cagar outra vez. Eu creo que tamén. Eu creo que pode Eu creo ser. que tamén. Vou mirar Pode se teño ser. un plato por se acaso por aquí. Ah, vale, vai intentalo con prato. Non vai a ser que lle pase como lle pasou aquel día ca tortilla. Sí. Vamos a esperar a que caia aquí, mira. Digo che máis, vou me arriesgar. Vas te riscar? Sí. Veña, Vou va. facer camán. Bueno. Aí. Bueno. Foi un mal menor, Foi un mal menor. Podemos lle dar un 7,5. 7,5. Un 7. Mira, e ahora aquí poñemos un poquinho de xamón. Vale. Que guai. Ti ben ves que dentro seguimos tendo, o sea, por debaixo... Claro, porque ten a manteiga. Pan ca manteiga. Deulle a volta a tortilla francesa co pan, entón por debaixo queda a manteiga. Queda a manteiga, un poquinho máis de queixo. Mais queixo. Un poquinho máis de xamón. Ten que ser algo contundente porque esta é a parada que decía Ramón de mediodía, A parada O sea, estamos boa. na parada boa, A parada na de, boa. na de comer. Vale. Botaslle tamén leituga, vexo que tes por aí tomate, tamén llevar botar tomate. Eso, Vamos a parar de aí. Tomate. Oh, como... Oh, xa recenda a manteiga dos anos, verdad? Hombre, claro. E ti non te, é que nunca tes fe en min. No, si fe teño. Outra cousa é que alíes. Que é bastante probable tamén que ali. Eu fe teño en ti. Entón, ahora, mira, vamos a doblar isto para dentro. Temos que doblar este trociño para dentro. Sí. E agora temos que sacar o noso sándwich aquí. Bueno. Aquí. Bastante ben, Bastante ben, Non está bastante mal, ben. non? Bastante ben. Solo bastante ben. perdemos un cuarto de ovo, como poder ver. Sí, pero bueno, ese Pero cuarto de bueno, ovo... para darlle a volta, así que visto, era bo ter un Quer platiño. dicir, si a xente na casa, si o sabe facer, No, a ver, si ten un pouco de destreza, se non é como a Xulio, unha vez que faz un par deles, xa te sale ben. xa te sale ben. Eu agora, mentras ti vas con Begoña, se queres, intento facer outro. Ves, é que temos chamada telefónica e temos que repartir cartiños con Begoña Vázquez. É así. Begoña! Tamén te botou? Tamén botou. Agora. É increíble. É increíble. É increíble, é increíble. Vamos a repartir cartos. Imos a Vigo. Charo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Perfectamente. Bueno, que che parecen as receitas que estamos facendo? Estupendas. Estupendas, así, estupendas. E se as pudera probar ainda millor. Bueno, pois mira, Charo, iso é moi fácil. Colles, subes pola AP9 e ves aquí a nós encantados. Vale. De que Pues veñas. gracias. Nós encantadísimos de que veñas cando queiras. Bueno, vamos alá. Por 50 euriños, como se chama o tipo de pan que utiliza hoxe Begoña? Bagel. Moi ben. Bien. Moi ben. Tuve aí un momento de tensión. Charo, tuve un momento de tensión porque como que dudaches un pouco, pero dixéchelo ben. Moi ben, moi ben. Ah, moi ben. Moi ben. Pois... Me puxen nerviuda. Puxaste nerviosa. Moi Puxen ben. nerviuda. Vale. Pois 50 euros que marchan para ti, Charo, e para Vigo, vale? Vale, veña, moitas gracias. Veña, un bico. Chao, Hasta luego, igual, chao. igual, chao. Marcho con Ramón porque lle teño que preguntar 4 cousiñas ao noso convidado. Veña, vamos alá, con Ramón da Coruña. Un aplauso para él. Algo complexa cando un pola mañán ten que preparar eso, hai que madrugar un poquinho máis porque leva tempo, non? Xulia. É máis socorrido, ou se non faz pola noite, pero claro, en Xa non che queda... ao día seguinte está... Pero sabes que pasa? Que o de Xulio aforras moito espazo na mochila. Ti metes é eso, moi eso ten que ser unha bomba que te revitaliza seguro. Seguro. Sí. Non tens problema ningún. No, eu se levo algunha vez, fago un bocadillo de xamón, xa levo metido aceite e máis tomate, e xa va feito porque non este tan seco. Que rico, Sí. Así empapadiño en aceite o esos pan. de esos que tengan as uñas pintadas de negro, o porco, é moito mellor. Sabe? Sí. Oiches, que te iba a dicir eu? É importante para a xente da casa, porque a mellor a xente da casa di estes días, non, marcho a dar unha volta, tal. Importante, ademais días de moito calor, levar a auga sempre. Sí, é imprescindible, Sí. porque no camiño moitas veces que non se atopa nin manantial, nin Claro. fonte de auga, hai que levar sempre auga. Sempre auga. E nos días de moito calor, máis aínda, E non? crema, protección Para, solar, hai que protección hidratarse, solar. hai Sí, que hidratarse porque se ten tendencia a deshidratarse. Entón hai que repoñer líquido no corpo.
E o desidrato E tamén eu lle daría consello de que a parte de auga simple moitas veces non vale, porque perdemos sal. Levar tamén un pouco unha chispa, unha pizca de sal. Ou levar un isostar ou outro tipo de bebida isotónica. Moi ben. Pois creo que che chegou o momento casi de probar. Ves conmigo? Bueno, imos aló. Imos aló, veña. Ramón da Coruña que vai probar, non voltas co prato. Vamos parar aí con Xulio, porque mire, tache facendo o tupper inteiro. Ponte aí ao seu lado, ponte aí ao seu carón. Tache facendo o tupper inteiro, Ramón? Este xa o temos, Ves? Como ves, é un señor sándwich, Para cuánta xente vai ser isto? Para dúas persoas. O monte hai que ir sempre acompañado. Sí, sí, evidentemente. Nunca se debe ir solo ni a monte ni ningún outro sitio a facer deporte que teña algunha cousa de riesgo. Moi ben, moi ben. Ahora teríamos que sacar de aquí as nosas varitas, deixar que enfriaran e cortalas. Teríamos un resultado algo así. Telas feitas, vale. Telas feitas porque, claro, senón non dá tempo a que enfríen. Sacarías do forno e quedarían así. Eso é. Entón, como ves o resultado, e agora non me dou tempo, pero gustaríame haber derretido un poquinho de chocolate e mollalo. Mollalo para ter un toquillo de chocolate, pero bueno. É o que ten ao directo da televisión. O chocolate para a xente que lle gusta é un repoñedor energético importante. É que tiña aquí o chocolate preparado. Védelo. Quería facer o chocolate, pero non lle deu tempo. A idea era derreter o chocolate. A idea era boa, pero... E mollar, era boa. Bueno, non dou tempo. Pois esta é a miña proposta, Ramón. Ramón, vamos ver a Begoña. Veña, vente por aquí. Vamos ver a Begoña a ver como vai. Meca! Ai, que bonito, que lindos quedaron os bagel, ve? Claro, bonitos. Pintaban máis ou menos, pero bueno, ainda quedaron bastante ben. Moi ben. Pois vente por aquí, Ramón, porque che chegou o momento de probar. Vente por aquí comigo, ponte aquí. Vamos alá. Ponte aquí, ven tamén Xulio Mato co seu tupper. Aí está. E Ramón da Coruña pode empezar a probar. Tens que probar 4 elaboracións, así que adiante cando queiras. Nós vamos te dar enerxía para que despois vayas andando hasta a Coruña. Ai, será moito. É moito. Veña, vamos coa segunda pregunta de concurso por 50 euros. Que cereal levan as barriñas de Xulio? Avea. Dixete ao principio. Sí, estas levan avea. Poden levar o que sea, pero estas levan avea. Esas barriñas que están vendo aí levan avea. Podría levar outro tipo de cereal, pero neste caso levan avea. 664483419. Xa nos chamaron. Velocidade. Estaba a xente xa. Creo que é daqui de Ordes. Noelia, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, aquí me mama. Moi ben. Pois a nós que nos encanta, pero oye, sendo de Ordes, cando queiras podes vir velo aquí tamén, Ai, pois, eu encantada. Nos deixámosche pasar, veña. Por 50 euros, que cereal levan as barriñas de Xulio? Avea. Moi ben. 50 euros que quedan aquí, a carón do estudio da Televisión de Galicia, en Ordes. Un bico moi grande. Un biquiño. Chao. Hasta loguiño. Chao. Como vas? Vou ben. Vas ben? Esta soube bastante ben. Sí. A tortilla un poquinho así sosiña, non? Porque non lle boto sal. No, sigue. Está moi ben, que non la debo tomar, porque son... Sigue, ti sigue. Ti sigue que me nos tens que dar un veredicto. A ver. Vamos alá. Por un lado temos as barritas enerxéticas e a tortisándwich que fixo Xulio Mato, e por outro lado temos o, como se chama? Bagel. Bagel de Begoña Vázquez e a tortilla con patacas fritidas de bolsa que está sosa. Hai que cuidar a tensión. Eso foi o que dixo Ramón. No, para Ramón ben porque dixo que non podía comer moito. Claro, é que hai que cuidar a tensión. Non podo tomar sal, pero reconozco que está... Sí, está ben. Está sabrosa, pero falta aí un Un airiño, unha alegría. Unha simpatía. Pois vamos alá. Ramón da Coruña. Falta a miña barrita. Falta a tua barrita, pois veña, prova a barrita. Unha esquiniña de barrita. Pequena. Unha esquiniña de barrita. Que enfádese, Xulio, falta a miña barrita. Para ver que me sale algo. Veña. Pois xa levo para casa, o primeiro día que saia a camiñar... Pois veña, Ramón, valle dando que temos que darlle paso aos compañeros da Hora Galega, que xa me están chamando. Cañotas, que? A que andas? Déixanos pasar. Vamos alá, Ramón, despois de probar todo, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Xulio ou Begoña? A mí gustou este sándwich bastante, porque está moi... Polo tanto... A mí parece que me gusta máis o sándwich. Xulio Mato, vencedor do voltas co prato do día de hoxe, con estes tuppers de monte. Señoras e señores, vémonos mañá con máis receitas que queden coa actualidade, coa Hora Galega. Chao, hasta mañá. Chao, mañá.